Vou vos pedir por favor que xa tomedes asento. Xente boa e xenerosa, eu voume a presentar. Eu son Lita de Escudeiros e veño a regueifar. Eu son Bento de Domaio e da familia dos chicos. Ben se sabe que cantando non me hei facer eu rico. Eu hoxe xogo na casa, son vos da vila de Vigo, para que non me coñeza, o meu nome é Branca Trigo. E rendimos homenaxe ás mulleres cantareiras que ao longo da súa vida cantaron a Galicia enteira. Cantaron a Galicia enteira, continuando a tradición. Gracias a todas esas bravas, a cultura non acabou. E teño que engadir, porque isto a min me come, que elas non só tiñan voz, porque tamén tiñan nome. Na música tradicional vivan as mulleres galegas que durante a súa vida sempre foron regueifeiras. Sempre foron regueifeiras, na diversión ou no traballo. Facían todo con letras, eran finas como o allo. E vou a cambiar de tema, de fronte e máis de lado, que hoxe estou moi orgullosa de vir co meu alumnado. E temos que agradecer a mestra do Obradoiro, que ela é Branca Trigo, nela temos un tesouro. Nela temos un tesouro, hai uns meses non podía rimar, nin siquera unha palabra, e agora estou a regueifar. Pois aí teñen razón, e aínda digo máis, que xa me comen as papas, son unhas profesionais. Para ser profesionais moito temos que estudiar para poder chegar. E así vou rematar. Ti non podes rematar, non nos fajas a de sempre, sempre faz o mismo truco, tesnos a cabeza quente. Tennos a cabeza quente, isto é unha maravilla, e que ela se a deixamos xa nos corre callererilla. Ela pasoume o micro, pois nada se lle ocorreu. E agora eu como tiro, probo esa xa eu. Vivan as nosas mulleres, as mulleres de Banceiras, que na fala do galego elas eran pioneiras. Pois vou dar a despedida, non porque de min dependa, que se me desorganizan e xa me cambian as quendas. Pois nos cambiamos as quendas, mellor dar a despedida. Quedamos todas contentas, Dios e darnos por ouvidas. E por fin xa rematamos, esta é a primeira parte, pero aquí aínda queda moita arte. Bravas.